ordinarias, mércoles 13 de setembro, 21 horas, damos comezo a abrimos esta sesión do pleno ordinario de setembro. Segundo orden do día, punto número 1, a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna alegación que facer. Palabra o señor Luis Castro, por favor, de decirnos o proceso. Hola, boas tardes a todos e a todas. Con respecto a este primeiro punto, antes de tratar evidentemente que quixéramos mostrar de vecinos de Boqueixón solidarizarnos co povo marroquí e co povo libio polos acontecementos recentes. Con respecto a este primeiro punto, hai un erro na acta que eu teño, un erro porque consta como concelleiros asistentes Sonia foi lo mismo, entonces Sonia Rodríguez consta como concelleiro asistente non era iso. Sí, pero por Rodríguez Non, pero hai dúas Sonias. Saspi ben, e hai outro erro tamén que foi errata na orde do día da sesión plenaria con ano 20.244. Nada máis, vamos sacar que votamos favorablemente a acta, non hai ningún outro erro que eu sabe. Moitas gracias, señor Elis. Non sei se o portavoz do Grupo Popular ten alguna observación que facer. Boas tardes, por a nosa parte secundamos tamén a mostra de solidaridade do grupo de veciños polo povo marroquí e libio por os desastres naturais que sufriron nos últimos días. Non temos nada máis que añadir a sesión anterior. Gracias. Votamos entonces a acta, por favor. Apróbase por unanimidade entón a acta do pleno anterior a sesión extraordinaria do 30 de agosto. Pasamos ao punto número 2 da orden do día, que é o expediente 225, control financiero interno do Concello de Boqueixón. Plantexa a revocación da delegación de competencia do Servicio de Control Financiero do Concello de Boqueixón na Deputación da Coruña, e tratase de revogar ese acordo. Como se saca do expediente, deste punto que lle foi remitido a todos os membros da corporación, nos antecedentes se expresa claramente en que época foi delegadas estas competencias e en que consistían tamén as competencias, que era delegar na Diputación o exercicio das funcións de control financiero sobre as subvencións pagadas no determinado exercicio ou de todos os exercicios fichados, sempre que as obrigas dos beneficiarios non estén prescritas. Con esta delegación, o que pretendemos con esta proposición é revocar esta delegación a partir do 12 de febreiro do ano 2024, o próximo ano, e a revocación da delegación impón a obriga a Secretaría de Intervención deste Concello de elaborar anualmente un plan de control financiero que recollirá as actuacións de control permanente e de auditoría pública sobre unha análise previa dos riscos consistentes nos objetivos que se pretenden conseguir, as prioridades establecidas para cada exercicio e os medios disponibles en los que se incluirán as subvencións otorgadas polo Concello de Boqueixón respecto de beneficiarios, en o seu caso, entidades colaboradoras con razóns de subvencións otorgadas. O plan e os resultados do control financiero que realizará a partir desa fecha, do 12 de febreiro de 2024, Secretaría de Intervención darase conta anualmente do pleno do Concello de Boqueixón, tamén se dará conta ao Concello de Contas. Por lo tanto, a proposta do acordo, tal como se xa reflexado, é revogar o acordo da delegación de competencias do Concello de Boqueixón na Diputación da Coruña, e o segundo punto da proposta será trasladado deste acordo a Deputación Provincial da Coruña, a súa intervención será para os efectos do cómputo do prazo de comunicación da vontade xa sin efecto a delegación. Para defender o posicionamento do partido do Grupo Municipal de Vecinos, que non podemos ser
respecto a este punto 2, quero brevemente facer un breve resumo dos dous antecedentes. Exactamente no ano 2015, voume remontar uns discuantes. En xullo do 2004 tomouse como xestión indirecta o servizo de abastecemento de auga no noso concello por Espiña e Denfín. O 11 de xaneiro de 2006 acordase ampliar ese contrato, esa concesión de explotación ata o ano 2043, é dicir, 2 anos máis tarde. A cambio, a empresa executaba unhas obras por importe de 180.000 euros. O 13 de xaneiro de 2010 adxudicouse o contrato para a xestión do Servicio Público do Saneamento tamén a esa mesma empresa, Espiña e Delfín SL, por 10 anos. 2 anos máis tarde, coincide, o 14 de marzo de 2012 acordouse ampliar esa concesión por 15 anos máis. Deste xeito se cumpren os 25 anos o 23 de xuño de 2035. O 12 de novembro de 2012 adxudícase o Servizo de Conservación, Reparación e Mantemento do Alumeado Público a empresa de Mensaxes Eléctricos Fernández SL, unha duración de 4 anos con posibilidade de prorrogarse por 2 anos máis. O 27 de marzo de 2015 adxudícase o contrato para a prestación do servizo de axuda a domicilio á empresa Endo Calidade SL. O 2 de xullo de 2015 publicaronse as bases no BOC para a prestación de servizos de control financeiro aos concellos de menos de 5.000 habitantes. O 29 de xullo de 2015, a Secretaria Interventora informa favorablemente a adopción do acordo para a delegación na Deputación das competencias en materia de control financeiro ostentada a Secretaría de Intervención do noso concello. O 9 de setembro de 2015, o Pleno acordou provisionalmente delegar as competencias na Deputación para a prestación de servizos de control financeiro. O 23 de setembro faz a súa publicación no BOC. O 11 de novembro de 2015 o Pleno acorda xestionar directamente o servizo de abastecemento de auga a partir do 1 de 2016. O 30 de decembro de 2015, o Pleno da Deputación acorda aceptar a delegación de certas competencias, pero non doutras. A vixencia destas, no ámbito do control financeiro dos servizos públicos, deberá manterse, iso é o que din as bases, por un período mínimo de 2 anos, non de 2 anos, non mínimo de 2 anos, dende o 12 de 2 de 2016. Na proposta de erro, onde di 9 de 9 de 2025, quería dicir 9 de 9 de 2015. No Pleno do 11 de 11 de 2015, como se dixe previamente, acordase delegar as competencias de control financeiro na Deputación. En ese mesmo Pleno coincide, acordase a xestión directa dos servizos de abastecemento de auga e a subrogación do persoal. Nas consideracións técnicas que se nos aportan neste punto, dice que a delegación de competencias tiña unha vixencia inicial de 2 anos a computar desde a súa entrada, desde a súa publicación no BOC o 12 de 2 de 2016. Nas bases, que se fan públicas no BOC o 2 de xullo de 2015, dice na base oitava que a delegación de competencias entrará en vigor unha vez tramitado cada expediente e publicado o acordo correspondente e deberá manterse por un período mínimo de 2 anos. Este prazo inicial de delegación poderá prorrogarse tácitamente se ninguna das partes o comunica a outra con un período mínimo de 3 meses de antelación ao seu vencemento, que é o 12 de 2 de 2024.
a revogación da delegación impón, como xa dixo o alcalde, a obrigatoriedade a Secretaría de Intervención de elaborar anualmente un plan de control financeiro. Entón, a nosa dúbida, porque iso non se reflicte na documentación que se nos dá, é a que se debe esa revogación agora, porque isto foi un acordo do ano 2015, o mínimo serían 2 anos, depois se facer no 2017, no 2019, no 2021, etc. E non se nos aporta tampouco ninguna base, é dicir, por qué. Cal é a argumentación para isto? Estamos de acordo que a Deputación non controla ou non xestiona directamente como pode coñecer un concello as súas necesidades, pero tampouco vemos claramente a argumentación de por que agora e non fai 2 anos ou 4 anos. Por iso, neste punto, o noso voto vai ser a abstención. Bueno, moitas gracias. Pues para trasladar o posicionamento do Grupo Fundación a falar do señor Iglesias. Muy bien. Para aclarar, como o traballo de veciños se expuso aí unha serie de antecedentes no que se falaba do servicio de abastecimento, do servicio de auga e do servicio de axuda a domicilio, o que vemos aquí a pleno é a regulación, non textualmente, dos servicios de control financeiros que se cederon no seu día á Diputación da Coruña. Isto ben determinado, ou a causa, a razón pola que se revoga este acordo do ano 2015, é porque, ata o momento, as entidades do Concello de Boteixón que reciben subvencións están sometidas, que reciben subvencións tanto da Diputación do propio Concello, están sometidas ao control financiero da Diputación. Cando a Diputación realiza este control financiero, que basicamente é unha revisión dos expedientes ou unha inspección, xa pasaron, en algúns casos, 2 a 3 anos desde que recibiron esa subvención. Hai moitas entidades que cambian de directiva, ustedes saben que cambian de directiva todos os anos ou continuamente, e cando reciben a inspección da Diputación da Coruña, pois a directiva xa non existe, etc. Entón, o que pretendemos é que ese control financiero faga o Concello a través dos servicios de Secretaría de Intervención, que fagan o antes posible e, polo menos, desde o Concello tamén ter coñecemento de que esas entidades están sendo sometidas a ese control financiero, porque cando a Diputación fai ese control, esa inspección, sobre as subvencións que otorga o propio Concello, as entidades ven directamente ao Concello, pensando que é o Concello que realiza esa fiscalización cando non é así. Entonces, para evitar ese tipo de problemas, esa problemática, e para agilizar este control e que se poida facer o antes posible, é polo que se fai esta revogación. Nós consideramos operativo que a Diputación paga este traballo que ten delegado por parte do Concello, pois con tanto plazo desde que se perciben as subvencións. Esa é a razón pola que traemos esta revogación. Podo? Sí. Podo ganar sí. Ben, usted de novo palabra. Ben, con respecto a este punto, ten lógica o que di. O que sucede é que non só fai control financeiro iso, fai control financiero sobre as subvencións, sí, pero tamén control financiero para a intervención sobre servizos públicos municipais gestionados non directamente, é dicir, servizo de saneamento, etc. Entón, a capacidade de Secretaría de Intervención e de agilizar todo iso viviuse, valorouse, porque non hai, digamos, isto que vostede me di non está reflectido por escrito.
Gracias, señor Iris. Eu, primeramente, gustaríame, sobre todo, agradecer o esforzo que ten que facer a partir da hora de febreiro de 2024 os servicios de intervención da Secretaría do Concello para xestionar de forma directa esta delegación de competencias que tiene la Diputación, que se refiere exclusivamente a fiscalización das subvencións que traslada o que dá o Concello de Boqueixón, que non afecta para nada o resto dos servicios que vostede menciona, que de feito tampouco a Diputación se estaba fiscalizando. O caso era porque naquele momento, por no ano 15, había saturación de servicios e por naquele momento sopouse que se aplicaba a lei e requeríase facer máis traballo. Neste momento, os servicios de intervención de Secretaría vamos a dar este paso, vamos a gestionarlo, como decía o portavoz do Grupo Popular, de xeito máis directo, e da maneira, a través isto non quere decir que non é unha fiscalización exhaustiva, senón todo o contrario, será en tempo real, sobre todo anualmente, e esa fiscalización efectivamente vai ser exactamente igual que a que poida facer a Diputación, pero melhorando sobre todo nos tempos, e ao mesmo tempo estará acompañado tamén como corresponde con un traballo máis directo, sobre todo, ou impulsando de alguma maneira un traballo máis directo entre o servicio que xestiona as subvencións, en donde se fará fincapé sobre todo a hora de solicitar as subvencións, a hora de xustificalas na necesidade que teñen de acollerse sobre todo aos novos protocolos de fiscalización. Por tanto, vai ser unha fiscalización máis en tempo real, unha fiscalización máis directa, que acompañará tamén do traballo de acompañamiento ás entidades asociativas do noso Concello, que eu creo que van a agradecer, porque sobre todo a frialdad que pode ter e a distancia que provoca, neste caso, a xestión por parte da Diputación, que están fiscalizando exercicios no ano 20 e no ano 21 están un pouco alexados. Xa de realidade me foi portavoz do Grupo Popular que xa se quedábamos. Eu, simplemente para acabar este punto, agradecer o esforzo que fai a Secretaría de Intervención do Concello para asumir de novo este traballo que irá apoiado sobre todo dun programa tamén de reunións e de explicación de pedagogía por parte do outro propio servicio que xestiona as subvencións. Para proceder á votación deste punto, xa manifestaron votos abstencións, 3 abstencións, votos a favor e 6 votos a favor. Moi ben, pasamos, por lo tanto, ao punto número 3 da orden do día, tal como consta de que foi trasladado xa a todos os membros da corporación. Falamos do local da antigua escola unitaria de Codeso, que foi cedido a asociación Falemos no ano 2010 por unha duración de 15 anos, tal como consta no expediente. No expediente é notorio e coñecido por parte da veciñanza que este local non está tendo actividade, non está tendo vida neste momento. Aportase tamén un informe técnico da situación, que notamos o que pretendemos con este acordo iniciar un expediente de reversión da cesión do uso do edificio da Escola Unitaria de Codeso ao Concello de Boqueixón, motivado sobre todo pola falta de uso que era o obxecto polo que foi cedido á asociación Falemos. Notificar este acordo a asociación Falemos e conceder un plazo de audiencia de 15 días hábiles para que presenten as alegacións que consideren oportunas. Terceiro, no caso de que non presenten ninguna alegación no período otorgado por efecto, entenderase que están de acordo coa proposta presentada polo Concello e a cesión ao uso do edificio da antigua escola unitaria de Codeso será no Concello de Boqueixón. Unha vez revertido o uso, pretendese darlle un novo uso a ese espacio, unha vez feitas
as rehabilitacións que necesite este edificio. Para facilitar o seu posterior, ten a palabra o portavoz de vecinos e mismas. Por respecto a este punto 3, estamos de acordo. Vamos a votar favorablemente, pero quixera facer algunhas puntualizacións, estas sí que son breves. Este local deuse a asociación no 2010. Hai 13 anos. E segundo ponen vostedes por escrito no expediente que se nos manda, non les consta que entre a sesión deste no 2010 e a día de hoxe, de 13 anos, se efectuase ninguna actividade nele. De ser así, a cuestión é por que tardan 11 anos en iniciar este trámite. Nas fotos que se nos mandan, sí, percíbese o mal estado, deterioro do mobiliario e a falta de limpeza nele. No caso de non presentar alegacións a este, a nosa proposta neste senso é que se rige a fins de carácter social, como vivendas sociais, etc. Este sería o máis lógico nesta etapa que nos toca estar. Entón, a nosa dúbida é esa, por que, despois de 13 anos, se decide agora que ese sitio non tiña ningún tipo de actividade, se vostedes na propia documentación que nos mandan que non lles consta desde que se cedeu no 2010 ata a data de hoxe que se efectuase ninguna actividade. E a outra cuestión é que se pretende facer nele. Nada máis, simplemente dicir que imos votar favorable. Bueno, moitas veces en Villiscas que última palabra por todo o Grupo Popular e Fiesta Social. Ben, pois como ben apuntaba o señor Iris, a intención deste equipo de goberno é recuperar o uso deste local, desta edificación, pois para poder dar outros usos. Se non se fixo antes foi porque a asociación Falemos, en la que non fixo nada do que estaba recollido no convenio de sesión ou desde logo moitas cousas, é porque se fixo actividades puntuales para que esta sesión non decaese. De feito, unha persoa, incluso de Beixón, que estuvo contratada para a asociación Falemos, que estuvo traballando allí unha temporada. E os usos que se iban a dar, estamos estudiando varias posibilidades, pero van encaminados, como usted decía, a creación de vivendas sociais, unha vez que recuperemos a disponibilidade sobre este local. Moi ben, pois moitas gracias, señor Iglesias Gómez. Ben, con respecto a este punto, no acordo dice que o edificio será cedido á asociación, pero se fai actividades continuas, non puntuais, é dicir, o acordo do pleno para ceder a asociación para o desenvolvemento de actividades continuas. O prazo máximo será de 15 anos, case de 2010 a 2025, que quedan 2 anos, a pouco máis, casi chegan ao prazo. Entón, o tema é que se puido facer antes, porque, como ben dixo vostede, casi non se fixo nada do que estaba por escrito, das condicións que teñan por escrito dende o 2010. Bueno, pois moitas gracias polas súas aportacións. Nos tomamos esta decisión, sobre todo por poner en valor un lugar simbólico na parroquia de Poeso, un espacio que o último uso, el penúltimo foi educativo e posteriormente social. Por tanto, presentaremos unha proposta, unha vez rematado este expediente, presentaremos unha proposta e terán vostedes contada a información da proposta que vayamos a ver neste espacio e evidentemente cando corresponde. Primeiro, o que acordamos hoxe por esperar este inmóvel e a partir de aí iremos dando os pasos correspondentes. Procedemos, por lo tanto, a votación deste punto número 3, por votos a favor, aprobase por unanimidade
Este punto, pasamos, por lo tanto, ao punto número 4, que é unha modificación do proxecto técnico da seguinte obra: mellora do fin de Centro Cruce de Artilleiro Grande o cruce de Artilleiro Pequeno, unha modificación que conta os informes correspondentes e os informes favorables dos servicios técnicos municipais e, por lo tanto, acordar no pleno que le corresponde esta modificación do proxecto técnico desta obra e dar traslado desta modificación tamén a Deputación da Coruña, que é a entidade que financia este proxecto. Para o debate deste punto, que va a falar o señor Iscas. Ben, neste punto, basicamente, resumir, 15 de marzo de 2023, adxudicouse esta obra por 103.907,10 euros, e o 17/8 técnico redactor emite un informe sobre a justificación da redacción do proxecto modificado. O proxecto inicial contemplaba a mellora da capa de rodaxe nunha lonxitude de 625 metros, así como 250 metros cuadrados de entronques con 6 centímetros de aglomerado intenso, previa refacción de baches e ampliación de 50 centímetros a marxe do viario. Tamén contemplaba a apertura de garias e limpeza de salgarias e a construcción de muros de 165 metros de pedras, así como a sinalización horizontal e a colocación de 3 sinais de stop. Unha vez comenzadas as obras, polo que consta na documentación que nos dá, e tras levar a cabo os traballos de desbroce e limpeza, compróbase que as características existentes permiten a non execución dos muros de pedra, polo que se decide suprimir estos e incrementar a superficie vial que se repara. Deste xeito, aumentase a longitude inicial de 635 metros a un total de 1.140 metros, onde os últimos 505 no canto un ancho de 5 metros e un ancho de 4,2 metros. Segundo o técnico, procede a redacción dun proxecto modificado que se motiva por causas imprevistas e de interese público. Pon de manifesto que as modificacións do proxecto inicial son puntuais, non sustanciais, non alteran o obxecto inicial da obra, non se topan dentro do ámbito do outro contrato, do que se iniciase a súa tramitación, cóntase cos terreos necesarios para a execución destas e o presuposto total non cabe. A execución das obras contempladas neste proxecto non presupón en ningún caso aumento a algún dos gastos, segue dicindo, senón todo o contrario. Os gastos son consecuencia da existencia da infraestructura e as obras contempladas reducen sustancialmente os gastos. O informe técnico, a modificación dun contrato administrativo, supón que se incorporen alteracións ou variacións no proxecto técnico original, que foi o que se produciu neste caso. É unha das prerrogativas da administración e supón a modificación por unha parte do contrato imposta unilateralmente ao contratista. A modificación non se poden utilizar como xeito de alterar o obxecto do contrato, cousa que non pasa neste caso, de xeito que se lesionen os principios de transparencia, publicidade, igualdade, non discriminación e libre concorrencia. Séguese dicindo que é unha modificación non sustancial, suscitándose no informe do autor do proxecto e do director de obra a necesidade daquela e non supón nin novas unidades de obra nin modificación do prezo do contrato. Dende veciños defendemos que se aglomere progresivamente os viais de tipo de viaje tanto sexa municipal como outras, en este caso pasan, como xa dixen antes, de aglomerarse 635 metros a un total de 1.140 metros. Os primeiros 635 son 5 metros de ancho e 6 centímetros de grosor e os últimos 505 con ancho de 4,2 metros e 6 centímetros de grosor. Pensamos que é unha mellora do proxecto inicial que presentaron e isto non supón ningún custo final aumentado polo que imos votar favorable.
Moitas gracias, señor Eiris Castro. Para defender o posicionamento do Grupo Municipal do Partido Popular para os meses. Bueno, pues, como non vou a repetir todo o que dixo Iván, simplemente a modo de resumen, pois unha obra prevista de aglomerado de un pouco máis de 600 metros convertiuse en un aglomerado de 500 metros añadidores ou 500 metros añadidores, máis de 1 kilómetro, bueno, pois por unha serie de cuestións técnicas que permitiron aglomerar esa distancia a maiores. En que é máis estreito, pois o tráfico que soporta esa vía pois non supón ningún perjuicio con esta actuación e de feito a obra está realizada e está allí para ver como quedou. Muy bien, pues votamos entonces, en que supongo que por unanimidad de votos a favor. Aprobamos, por lo tanto, punto número 4 y por unanimidad pasamos ao último punto de adopción de acordos, que é o expediente de aprobación do expediente de contratación ou utilización de gasto para o proxecto DUS, Estrategia de Alumnado Público Eficiente no Concello de Boqueixón. Un proxecto, un expediente de contratación que conta con un importe de 1.698.399,69 euros, que está financiado con fondos europeos a través do mecanismo de recuperación e resiliencia da Unión Europea, e en donde tamén o Concello de Boqueixón financia unha parte importante tamén deste proxecto. O que se propón neste punto para acordar no pleno e aprobar o expediente para a contratación das obras e estrategia de alumnado público eficiente en Boqueixón, incluído no plan de recuperación e transformación e resiliencia, no marco da componente 02, que é o plan de rehabilitación de viviendas e regeneración urbana, na medida C02 e 04, programa de regeneración e reto demográfico, o proxecto C02 e 04, P02, programa DUS de axudas a proxectos de economía baixa en carbono en municipios de menos de 5.000 habitantes, gestionado esta axuda polo IDAE, e no marco da subvención dos 5.000 do Concello de Boqueixón. Por tanto, que sometemos a debate e aprobar o prego de cláusulas administrativas e o cadro de características e os anexos ao prego. E terceiro, aprobar e utilizar como prego de prescripcións técnicas o proxecto técnico de estrategia de alumnado público eficiente, aprobar o gasto para a execución deste contrato con cargo de aplicación orzamentaria 165.618 dos orzamentos xeral do Concello de Boqueixón, que consta de dúas anualidades, pero onde o investimento se fai na anualidade do 2024. Sexto, dispor a apertura do procedimento de adxudicación mediante o procedimento aberto con tramitación ordinaria. E sétimo, delegar na Xunta de Goberno Local a tramitación e xestión deste expediente de contratación. E a palabra o portavoz de Veciños e Vázquez. Con respecto a este punto 5, vou ser breve, cando digo breve neste caso vaise cumprir. Ben, con respecto a este punto, basicamente a resolución con concesión que foi o 23 de marzo de 2023, en esa sesión plenaria de hoxe pretenden que se aprobe o expediente de contratación das obras de estrategia de alumnado público eficiente en Boqueixón, incluídas no PRPR, a aprobar ademais o prego de cláusulas administrativas e o cadro de características e os anexos a este prego, a aprobar e utilizar como prego de prescripcións técnicas o proxecto técnico de estrategia de alumnado público eficiente en Boqueixón e a aprovar o gasto para a execución do contrato por un importe de 1.698.399,69 euros con cargo a aplicación orzamentaria propia no orzamento do Concello de Boqueixón.
e despois, con posibilidade de dispoñer a apertura do procedimento de adxudicación mediante o procedimento aberto con tramitación ordinaria. Ben, neste punto, a documentación que se nos aporta son estas dúas follas. Entón, aquí, nós non temos os pregos para dicir que estamos votando favorablemente ou non. Na carpeta existente só hai estas dúas follas nas cales entón este punto eu creo que se deben deixalo sobre a mesa ou ben que se nos acorda agora porque senón eso non ten lógica, que as dúas follas nas que se propón a costo sobre algo que non temos. Entón, ou ben se nos acorta, ou ben evidentemente é un proxecto positivo para o noso concello, pero non se pode votar sen a documentación correspondente. Muchas gracias, señor Iris. Tiene la palabra el señor Iglesias. Bueno, tenemos aquí a aprobación deste proxecto que se chama Estrategia de Denominado Público Eficiente en Education. Este proxecto, ainda que non está, non debe estar na carpeta da LIFE, a documentación técnica, informosles, ainda que vostedes xa o saben, que en Education hai varios núcleos que xa contan con a LMADD a día de hoxe, que son o Forte, a de la Paz, a Ponte e a Resende. Con este proxecto de casi 1.700.000 euros, o que se vai a facer é dotar ou sustituir todas as luminarias que temos no Concello, no alumbrado público, por lámparas con tecnoloxía LED. Isto é un dos proxectos máis importantes dos últimos anos na historia de Education, que vai a revertir na mellora da eficiencia enerxética, no ahorro de custes para o Concello e, por tanto, para os vecinos e as vecinas de Education, e por extensión a mellora da calidade de vida. A documentación técnica foi elaborada por empresas especializadas na elaboración de documentos, deste tipo de documentos ou deste tipo de proxectos. Non hai ningún problema en facilitarla e simplemente este documento recolle todas as restriccións necesarias para levar a cabo estes proxectos. Nós non somos expertos en iluminación, vostedes poñen tampouco, temos que encargar este servicio de maneira externa e confiamos en que o proxecto pois provoque que a adxudicación pois dea un resultado moi favorable en canto a iluminación. Bueno, para ampliar un pouco máis as cuestións máis técnicas que trataba o señor Iris, ten a palabra o señor secretario do Concello. Un error meu, sinto, a verdade. Nada, o proxecto do mandar mañá, o proxecto que dio a subvención ao IDAE, o prego de cláusulas administrativas é un prego tipo onde se establece como criterio de valoración o precio, que se valora unha baixada a unha máxima un 10% do precio, básicamente porque tratarse dunha subvención tampouco nos interesa perder ese diñeiro. Se valora tamén a calidade das luminarias, establece unha calidade mínima e a partir de aí se puntúa a maior calidade da luminaria e logo se puntúa o aumento da garantía, a praza de garantía desa luminaria, se puntúa tamén a presentación de estudios lumínicos do entorno do Concello de Boqueixón. Non ten máis. En todo caso, será inmediatamente. Disculpade, pero outra vez eu agradezo que me chamei de hoy e mira, falta isto. En todo caso, inmediatamente será remitido a mesa porque nos aguarda tipos unha cuestión técnica que condicionar que sea un punto sobre a mesa con unha cuestión técnica que non vamos a aportar lá, que é unha cuestión técnica e casi insistiría en cerrar deixar a este punto porque además vamos
bueno, os tempos e os plazos son necesarios para poder acometer a plaza. Sí, señorías. Nós neste punto, evidentemente, teño toda a razón, que é algo positivo para o noso Concello, pero claro, como todo, ten unhas cláusulas, e cando vai a un banco ten que firmar algo, pois ten que firmar algo que conveniente, non? Nos temos que votar en función de algo que teñamos hoxe aquí. Non podemos votar en función de algo que se nos aporte a posteriori hoxe. Entonces, evidentemente, é algo positivo para o noso Concello, por tanto, non imos votar negativamente, pero tampouco imos votar positivamente. Por qué? Por algo, por un efecto de forma. No fondo é positivo, pero se non se nos aporta a documentación, evidentemente, non podemos votar algo que non ten diante, que non temos posibilidade de ver previamente. Porque, evidentemente, as votacións non se vota sin ver as cousas, votase vendo as cousas, non? Non se pode dicir, non, ese punto deixese en riba da mesa, evidentemente, pode ser retrasar, pero para iso hai que ter a documentación toda. Como non a temos, non votamos negativamente, como xa dixen, porque é algo positivo, pero tampouco votamos positivamente porque é un efecto de forma que consideramos persoal. Solamente unha cousa máis, non lle pude decir nada do tema porque vino xe. Non pude chamar nada porque vino xe. Que non lo digo como reproche o portugués, que digo xeral. Tanto a oposición como o goberno. Si se nota que falta algo, decide. Sí, eu xa sabes. Moi ben, pues nada, terán vostedes toda a información que consideren necesaria e as explicacións por parte de Secretaría de Intervención con respecto a este expediente, este pliego de condicións, explicacións que vostedes consideren oportunas e necesarias, que ao final se trata de elaborar un bo concurso en donde se prime, como decía o señor secretario, a calidad e, sobre todo, a mellora do servicio alumnado. Tendremos, por lo tanto, a votación deste punto, esas abstencións, entonces, e 6 votos a favor. Abstencións, sí. Muy bien, pues pasamos a parte de control. A parte de control, simplemente pues dar conta dos decretos de alcaldía ditados entre o 1 de xullo e o 31 de agosto de 2023, da forma de razón deste pleno. E o punto 7 pues, tamén é reparos da legalidade de Secretaría de Intervención emitidos 2 de xullo e 31 de agosto de 2023 e da forma de razón. Esta información se foi remitida a todos os membros da corporación, por lo tanto, pues, pasamos xa ao punto 8, mocións presentadas polo grupos municipais. Hai unha moción presentada polo grupo de veciños de Feixón para defender a moción, supongo que era para os señorías. Moitas gracias. Ben, é unha moción que xa temos plantexado unha similar, un extenso no mandato previo. Vou dar curta. O Grupo Municipal de Veciños de Feixón, ao haber disposto nas bases de régimen local, nos regulamentos que desenvolven, presenta ao Pleno da Corporación a seguinte moción. Exposición de motivos desta. Primeiro, a escasa comunicación nas causas do despoboamento tamén no noso Concello. Veciños de Feixón procura dende a súa creación no ano 2015 a mellora do transporte público entre as distintas parroquias do termo municipal, entre estas e os concellos da contorna, por exemplo, Compostela, como se pon de manifesto nas mocións, rogos ou cuestións formuladas neste senso. Na sesión plenaria ordinaria do pasado 19 de xullo deste ano solicitamos o establecemento dunha ou dúas paradas no municipio tras a creación da nova liña de autobús Lalín Hospital de Conxo. Igual, a Lei 14/2013 do 26 de decembro de racionalización do sector público permite que mediante convenios específicos se envíen servicios urbanos fora do termo municipal.
O 14 de setembro do ano 2015 asinouse un destes convenios de colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos de Santiago e Teo para que o autobús urbano de Compostela prestase servizo aos veciños e veciñas do núcleo dos Tios. O Concello de Santiago está nestes intres reiniciando a licitación do novo contrato de transporte público e con isto o que se pretende articular máis e mellores conexións entre Boqueixón e Compostela, o que permitiría asentar poboación no noso ámbito, favorecería o emprego de transporte colectivo sobre o individual, melloraría a mobilidade e paliaría, en parte, a problemática de aparcadoiro na cidade de Santiago, que isto redundaría na mellora do noso medio. Por todo o exposto, con integridade, sometemos ao pleno da corporación do Concello a toma en consideración da seguinte proposta. É unha proposta única, eu creo que é unha proposta sensata, unha proposta sincera, e plantear unha reunión ás bandas entre representantes dos concellos de Boqueixón, Santiago e a Xunta para facerlles chegar a proposta de ampliación da actual liña de autobús urbano de Santiago e a liña T3 ata Boqueixón, ao núcleo municipal do Forte ou ben outro que se considerase analizando a súa viabilidade. É unha proposta, creo que simple, así o fixo Teo recentemente, non fai nestas datas, así se fixeron outros concellos e creo que Boqueixón, pois estando como estamos tan preto de Compostela, pois por intentarlo que non quede. Bueno, pues muchas gracias, señor Elis. Tiene la palabra el señor Elis. Continuando co ambiente que temos aquí de cordialidade e de educación al respecto, eu vou a tratar de rebatir algunhas das cuestións que se falan aquí na moción sobre o transporte público de veciños de Boqueixón. Despois xa debatiremos ou decidiremos ao final o sentido do noso voto, pero vostedes din aquí que no punto primeiro a escasa comunicación é unha das causas do despoboamento tamén no noso concello. Neste sentido, no tema do transporte, neste equipo de goberno, como no anterior, temos parte ou bastante dos deberes feitos. Entonces, eu tomei a molestia de coller dous puntos de referencia de Boqueixón, que serían el Destedo e o Forte. Voules a pasar a ler aquí cales son as horas polas que pasa o autobús por estes dous puntos. Pola mañán, sentido Forte Santiago. Diariamente hai 10 frecuencias entre as empresas Lázara e Rías Baixas. Hai ás 7:47 da mañán, ás 7:54, ás 8:26, ás 9:05, ás 10:21, ás 11 da mañán, ás 11:04, ás 14:45, ás 15:50 e ás 18:52. 10 frecuencias diarias sentido Santiago. Sentido o Forte. Chegan ao Forte 12 frecuencias diarias entre Lázara e Rías Baixas. Ás 8:47, ás 10:27, 11:51, 13:20, 13:27, 14:56, 17:27, 18:22, 18:57, 19:21, 19:57 e 20:21. En Destedo, en sentido Santiago, pasa un autobús unha frecuencia diaria de 9. É dicir, 9 frecuencias diarias de Destedo a Santiago. Ás 7:24 entre o 16 de setembro e o 14 de xuño, ás 7:45 no verán, entre o 15 de xuño e o 15 de setembro, ás 8:20, ás 10:10, ás 13:45, ás 14:24, ás 15:35, ás 17:36, ás 20:36 e ás 21:24. De Santiago a Destedo chega un autobús con estes horarios. Son 11 frecuencias diarias. Ás 8:37, ás 9:30, ás 12:15, ás 13:20, ás 14:15 entre setembro e xuño, ás 14:50 entre xuño e setembro,
as 15:37, 16:15, 18:15, 20:15, 21:35 e 22:37. Estes datos están sacados da web do Transporte Público de Galicia, de Bus Portugal, e están contrastados con estas tres empresas, Lázara, Rías Baixas e Monbus. De feito, estamos elaborando o contido para poner na página web e estamos elaborando o contido para poner na cada unha das marquesinas. Entonces, bueno, creo que é discutible a escasa comunicación que hai, repito, entre o Forte e Santiago 10 frecuencias diarias, entre Santiago e Forte 12 frecuencias, entre el Estedo e Santiago 9 frecuencias, entre Santiago e el Estedo 11 frecuencias diarias. Despois vimos vostedes tamén que na sesión plenaria ordinaria do 9 de xunio deste ano solicitamos o establecemento dun ou dúas paradas no municipio para a creación da nova liña de autobús Ladín, Hospitais Clínicos e Conxo. Bueno, ustedes solicitaron, pero no momento en que se solicitó esas dúas paradas que estaban concedidas porque xa se solicitaran a nivel institucional tamén. Con respecto ao sentido da moción, nós fixemos as consultas hai tempo e volvemos a facer esta semana. E o que nos din é que como ustedes saben, tanto Lázara como Rías Baixas como Monbus ten unha concesión de 10 anos para o transporte interurbano. A concesión do transporte urbano de Santiago está caducada e para facer viable que o autobús urbano de Santiago chegue ao Queixón, en Forte ou en Alestedo, o procedimento sería firmar un convenio no que o Concello de Queixón ten que compensar as empresas, tanto Rías Baixas como Lázaro, como Monbus, polas perdas ocasionadas de introducir unha nova liña de autobús. E ao mesmo tempo teria que compensar tamén ou teria que sufragar os gastos da nova liña, cando a xente moza do Concello de Queixón está viaxando gratis neste tipo de transporte. Entonces, insisto, debatimos ahora o de plantear unha reunión entre as bandas que xa sabemos cal vai a ser a resposta, pero consideramos que a comunicación é escasa, podría ser máis amplia, bueno, claro que podría ser máis amplia, pero aquí xa entramos en termos de rentabilidade das empresas e habería que saber tamén o número de pasaxeiros que levan os autobuses. E teríamos que valorar moi moito se o Concello de Queixón está disposto a asumir eses costes de financiar unha liña e ao mesmo tempo compensar os gastos destas empresas por introducir unha nova liña maior que sería o autobús urbano. Entón, non sei o que van a dicir vostedes ao salir deste pleno, pero eu pediríades que non creen falsas expectativas ou que non vendan fume, perdónenme pola expresión, pero esta proposta que ustedes traen, en que sona moi ben, pode ser moi coherente, técnicamente ten moitas dificultades e moita dificultade na súa execución. Entón, se me parece, debatimos agora de plantear unha reunión ou non, pero tendo en conta estas cuestións, primeiro, que hai unha comunicación que se acaba é óptima, pero en todo caso consideramos que non é escasa para os 4.200 habitantes ou 4.300 habitantes que ten de Estedo, que ten de Queixón, perdón, 1.300 ou 1.200 en Estedo e outros tantos no norte do Concello, e sobre todo por a dificultade ou por os costes económicos que eso vai a suplir. Moi ben, a mí gustaría añadir tamén o que dixo o señor Iglesias, que é o que estamos falando no texto resolutivo desta moción. Hai que ter en conta que o que vostedes planxexan por un lado, si nos apoyamos esta proposta que vostedes din, teríamos que pagar a Lázara, Mosquera e Monbus polos usuarios que iban a levar e non levan. Iso é o segundo punto. Teríamos que pagar a Santiago
esa nova liña que van a facer duplicada cando se pasa un autobús pola mesma liña e polo mesmo traxecto. E terceiro, o transporte metropolitano é máis importante. O transporte metropolitano para os estudiantes menores de 21 anos é gratuito. E o transporte urbano de Santiago ten un coste. Non sei exactamente canto de billetes, se che un euro, non sei. Estaríamos facendo un triple negocio podrido, é dicir, por un lado, temos que compensar os usuarios que non leva Lázara, Monbús e Mosquera. Segundo, teríamos que pagar a ampliación da línea de Santiago por un traxecto no que xa hai autobús. E terceiro, os rapaces de Meixón terían que empezar a pagar o billete no autobús urbano que non pagan no transporte metropolitano. Por tanto, efectivamente, eu creo que as melloras dos planteamentos que vamos a facer no marco do transporte metropolitano nos estamos dispostos a escutarlos e a plantear melloras. Melloras están planteando un marco de traballo que é abaratamento de precios para todos os usuarios, gratuidade para os estudiantes, para todos os estudiantes de 0 a 21 anos, que creo que é unha mellora importante, e evidentemente haberá máis autobuses se hai usuarios. Se hai usuarios, haberá máis autobuses. Se non hai usuarios, evidentemente non pode haber máis autobuses. Está moi claro que entende todo o mundo é que non pode haber autobuses vacíos, nin pode haber usuarios que queiran ir en autobús. Por lo tanto, neste marco, se vostedes teñen alguna proposta onde podamos mellorar o sistema existente de líneas, nós desde logo estamos dispostos a analizarlas e a estudiarlas sin ningún problema. Pero evidentemente, se hai usuarios, se vostedes nos plantean que hai unha línea, ou se modificamos o horario do autobús, ou se plantean un autobús en determinados horarios, e hai un número mínimo de usuarios, evidentemente nos vamos a pelexar porque esa línea se pode. Como, por exemplo, está vindo a escola de Quián, a ida e a volta para levar os 10, 12, 15 alumnos que vienen de Santiago a estudiar aí. Ou calquer outra proposta que se queira plantear nese marco interesa no marco do transporte metropolitano, porque ademais de ter certos descontos, pois ten unha gratuidade. O tema que ustedes mencionan dos filos, bueno, pois é coñecido en notorio, iso acabou nos xulgados, nas máis altas instancias, que levou un montón de anos pelexanos as dúas compañías, o transporte municipal e tamén a Escadense, que era a línea que tiña xulgado ese contrato. Hai un montón de pleitos, un montón de problemas e evidentemente o planteamento que está facendo Santiago por un percorrido distinto onde van as líneas do transporte metropolitano. Pues, se facemos un planteamento de facelo polo mesmo lugar onde vai o transporte metropolitano, pois hai que decirle a unha empresa que non collas estes usuarios, que vou a pagar por non collos e a outra vou a pagar para que veñes e además queremos a gratuidade. Por tanto, nos entendemos así esta proposta e evidentemente, pues, quero decir, podemos facer eso en tantas que queiramos, pero desde logo eu non lle vexo ningún garantía de salir adiante máis que falar. Por caso, eu se vostedes pasando nesta moción queren, podemos facer unha moción en voce secreta abrir unha metodoloxía de traballo. Se queda plantear alguna mellora, pois evidentemente por o noso grupo non vai haber ningún problema. Nos votarnos a favor disto xa sabemos o resultado. Entón, non sei, creo que vale mellor ver outra metodoloxía máis interesante. Por a parte, nada máis ten a palabra os señores. Con respecto ao que
que decía o señor Iglesias de escasa comunicación, que me refería con esta puntualización que se puso aí, que, por exemplo, eu tenho peores comunicacións con Santiago que o Feixón. Entón, hai que buscar que existan máis comunicacións, ainda que vostede dixo que hai comunicacións, pero inclusive que haxa máis, para que haxa máis asentamentos, que as empresas pode haber un parque empresarial non só na voz, senón que exista realmente. Entón, para iso ten que haber vida, como hai vida por transporte público. A proposta non é de crear, é de planxar, xuntarse, non é de chegar a acordos sí ou sí, é de falar, é dicir, pois, as propostas que hai esta, a alternativa que hai esta outra. Hai unha alternativa de que veña o transporte urbano de Santiago a Boqueixón que non sexa polas rutas dos outros transportes? Pois non sei, penso non. Pero habría que falar con Santiago, por exemplo, crear aparcadoiros disosorios con Santiago, unha proposta que lanzamos, non recordo agora en que mandato foi, pero creo que foi un mandato previo, de crear na zona de Renfe, falando con Adif, un aparcamento disosorio nesa zona para que aparque a xente que quere deixar o seu coche aí, inclusive non só coches, bicicletas, caravanas, aproveitando ese sitio, e para que eses coches, esa xente non se desplace o seu vehículo a Compostela e, por tanto, descongestionar un pouco iso, e que poida coller o bus na Susana e que, por tanto, poida coller. Esa foi unha proposta que se fixo daquela, e a proposta que pensamos a que traemos a colación isto era planxar que o bus urbano de Compostela as alternativas que hai. Non que se fixese, senón simplemente xuntarnos coa alcaldesa, eu creo que está ben, se aprende de todo o mundo, xuntarnos con ela e cos técnicos e, evidentemente, que nos informen, porque non son técnico, evidentemente, das posibilidades que hai, se hai. Que non é a cuestión, xa propuxen deste xeito, porque non é conveniente, planxar unha xuntanza. E unha xuntanza significa, pois, falar neste caso, entre representantes de tres institucións para ver se hai posibilidade de que a liña T3, porque esa liña, porque é a máis próxima, pode chegar ao noso concello. Se non hai posibilidade disso, pois, ao millor, falando desto, salen outras cousas. Entón, eu creo que nunca está de máis que se fale, sexa todo o que sexa, e ainda que non se acorde isto, ou que isto non sexa factible, se pode chegar a acordos noutro senso. Entón, non me deixo, digamos, vostedes ven, non vengo percorrido nisto, pero bueno, eu creo que con unha xuntanza tampouco hai ningún problema en que se falen os técnicos das tres institucións, que pode dicirse se hai unha posibilidade real de que se leve a cabo isto. Por planxar, por investigar se hai unha mínima posibilidade de poder facer iso sen ter que abonarlle as concesionarias que gastan montes, etc., non sei por que non se pode. Simplemente, para concretar un poquinho que tratar de sacar alguna conclusión deste proceso, efectivamente, pues, hoy en día de contratos está clarísimo que non se pode sacar unha concesión sin compensar, por tanto, é clarísimo. En todo caso, vostede acaba de facer aquí unha enmenda in voz, casi de, oye, pues de crear aparcamientos disuasorios, etc. Eu casi propoñería, se vostedes les parece ben, deixar esta moción sobre a mesa e facemos unha moción, se vostedes queren, pactada entre os dos grupos municipais, onde afrontemos
no tema de crear ese aparcadoiro, es decir, que hacemos una moción, oye, pues tenemos apartamos, traballamos, estudiamos ben, vemos as dificultades que pode ter para intentar, pues, oye, o que planxemos neste pleno, pues, que teña visos de realidad. Porque, claro, seguir adiante con esta moción, pues, efectivamente, non ten ningún, que en todo caso, como tamén sería motivo de outra moción, porque sabe que ya temos en bocho de incorporar os aparcamentos disuasorios, eu creo que sería outra moción que creo que se podría, pues, debatir entre os portavoces dos grupos ou en que vostedes designan, por los casos serían os ingleses, e hoy pues, elaboramos pues, unha moción en donde abordemos pues, a creación dos aparcadoiros, e se vostedes queren insistir en algún punto máis destos, e xa sabemos que habrá un resultado, pero creo que esa sinceramente había que dar unha volta, porque non nos beneficiaría para nada, tal como está neste momento os contratos de transporte metropolitano. Por lo tanto, pues, no sé, si queren pensar ou debatir, pues las estamos a disposición. Sí, entón, deixamos sobre a mesa este punto para facer coa intención de facer conjuntamente unha nova moción no senso de crear algún apartamento disuasorio ou inclusive de mellorar alguna outra ruta do transporte público. O que sexa, mellorar rutas nos estamos a disposición, e vamos a ser os primeiros en sumar. Efectivamente, neste tema, pues, non convén vivir engañados, non? É dicir, ora, eu si lles traslado que si hai algún punto do Concello de Fixo onde sexamos capaces, ou onde haxa necesidade, ou que haxa que poner unha nova ruta porque hai estudiantes, por os motivos que sexa, e hai garantía de que haxa alumnos, evidentemente, pero garantía sencilla, non acreditarlos para ocasión, onde haxa unha demanda, evidentemente, pelearemos por eso, e iso é razonablemente coherente e razonablemente sencillo de poderlo poñer en marcha. Por lo tanto, pues deixamos entonces esto sobre a mesa, por a nosa parte queda designado o señor Iglesias, non sei se podemos usar pues, o señor Iris, e preparan vostedes pues, unha moción para que este pleno na que se poida pues, aprobar por unanimidade que haxe pues, unha sola voz tanto o Concello de Santiago e a Xunta de Galicia pues, para o planteamento deste tipo. Hai que votar deixar sobre a mesa. Sí, que la palabra. Só unha cuestión, que eu insisto no que falábamos antes. Pediríamos un pouco de prudencia con este tema, porque se lanzades a noticia por aí, vais a crear unha expectativa de que o bus vai a chegar ao Forte e a Estero. Eso está bastante longe da realidade. Hai que ser realistas. Vos vedes o que pasa? No, vamos a votar entón deixar este asunto sobre a mesa e queda condicionado a que os dos grupos municipais pues, traballen por unha moción conxunta. Votamos entonces deixado sobre a mesa, votos a favor, apróbase por unanimidade entonces este punto, e cando os dos portavoces pues, teñen unha proposta, pois xa non será trasladada pues, ao pleno. Pasamos ao último punto da maioría, que son os preguntas, para formular os preguntas ten a palabra Marta. Moi boas noites a todos. Nos, como primeiro punto, queríamos trasladar unha consulta que nos fan as traballadoras do Servicio de Axuda a Domicilio, que esta suba de prezos que se acaba de publicar, si vai ser para mellorar as condicións laborales das propias traballadoras, e tamén para mellorar os usuarios. E por outro lado, tamén nos din que unidamos
as usuarias, si se sabe algo disto. Moitas gracias, señora Silva Torres. Non temos outra intención que non sexa mellorar, en definitiva, o contrato da prestación do servicio de axuda no fogar, un contrato que nada máis tomar posesión pois a nova corporación foi por os primeiros asuntos que puxemos encima da mesa e na axenda política, e ademais pois a primeira reunión que tivemos foi tamén pois convocar as traballadoras do servicio no marco pois amplio escoitar e seguir traballando nese marco pois amplio, seguimos tamén escoitando as familias. O primeiro paso e a primeira decisión que adoptou pois esta corporación foron melloras sustanciales e moi importantes, melloras nas que pasamos de 8 euros a hora no servicio de axuda ao fogar a 20,38 euros a hora, hai un incremento moi importante no calculo da porcentaxe. Habilitase un novo tramo de horas de fin de semana que pasa de 18 que se pagaba antes a 22 con horas de 22 con algo, un incremento moi importante de máis de 4 euros a hora prestada en fin de semana, e incrementamos tamén un kilometraje que xa vai definido no propio pliego a 26 céntimos o kilómetro. Quer decir que seguramente sexamos os concellos da provincia que máis paga o kilometraje. Está por encima das solicitudes que teníamos por parte dos traballadores. Por tanto, non temos outro objetivo que mellorando as condicións do contrato, evidentemente iso ten que repercutir, faremos un seguimento para que repercuta nas condicións da prestación do servicio a través dos seus traballadores e que, en definitiva, debería repercutir tamén na atención ás familias, porque efectivamente tamén as familias teñen unha serie de demandas que pretendemos que con estos precios que están, insisto, por encima do demandado da reunión que tivemos nesta sala de plenos, e de logo non temos máis objetivo que mellorar esas condicións que beneficiarán, pues, evidentemente, pues, a todo o servicio. Non sei se non pregunta máis que queira por hablar, se señora Santas Marinas Lorenzo. Algúns veciños e veciñas de Campo da Pau piden que non se haga o campo da Silveira ás 3 da tarde. O centro rural, sabemos que non se debe facer esas horas. Temos que se pode agarrar efectivamente a primeira hora da mañá. Non ten sentido que hagan o campo ás 3 da tarde. Despois tamén o grupo municipal de veciños gustaríamos saber cando vai ser a próxima convocatoria do programa da Fundación Pedro Pérez Pérez, porque levamos xa varios anos sen ter convocatoria. Un ano primero. Moi ben. Sí. Agora que xa case pasaron os 10 días de cortesía do novo grupo de goberno, creemos que xa pasou o tempo máis que razonable para que volvamos a nosa petición dun espacio equipado tanto de material fungible como de material que nos permita realizar a nosa labor como posición de un xeito adecuado. Non necesitamos moitos luxos, só un lugar equipado onde poder traballar ao igual que vostedes teñen as instalacións. Pedimos, unha vez máis, como xa o levamos feito ao largo das anteriores legislaturas, que se nos convoquen os actos do Concello, xa que non se está facendo. Tampouco pedimos que sexa nada formal, simplemente un WhatsApp, porque temos un número de todos para pedir, vais a facer isto, se nos queredes acompañar, que nós tamén estamos representadas vecinos e vecinos deste Concello. Creo que temos dereito. Moi ben, pois nada, desatendendo o rogo do campo do fútbol, a verdade que algo temos que consultar, porque o sistema directamente ao propio club,
me imagino que evidentemente pues, seremos capaces de conciliar as necesidades dos veciños cas necesidades que ten pois, o rego do campo de Fermai, que trasladarlle o tema pois, a directiva se hai un inconveniente en poder regar o campo en outro momento. A Fundación Pedro Pérez está convocada xa para o día 15 deste mes, é unha convocatoria xa da Fundación para facer xa pois, bueno, pois ese reparto das becas da Fundación. Pedro Pérez, en tanto... En teoría, eu son un membro da Fundación Pedro Pérez e estamos a día 13 e se está para o día 15 eu non teño comunicación ninguna. Pero teño que confirmar porque eu dei a instrucción de que se convocara. El correo electrónico, mandouse esta mañá para ponernos para o día 15? Sí. A que horas? ás 12. Día 15 ás 12 convocouse hoxe pola mañá por correo electrónico. Eu sabía que podía estar equivocándome de día, pero no, día 15 ás 12 da mañá será a convocatoria da Fundación Pedro Pérez deberían de tela por correo electrónico tal como indican os servicios de Secretaría de Intervención deste Concello. Agradecemos pois, os 3 días de cortesía e efectivamente en canto ás necesidades dos grupos municipais, gostaría de recordar que nos orzamentos do ano 2023 e o debatiremos nos próximos orzamentos do ano 2024 hai unha cuantía económica destinada aos grupos municipais nos que se poden acometer cuestións de gastos de material fungible, gastos de outro tipo de material que poida requerir os grupos municipais para dar cobertura por de alguma maneira pois, as necesidades que poida ter tanto o grupo de veciños como poida ter o grupo do Partido Popular. Si esa cuantía os grupos desta Cámara, deste Pleno, consideran que non son suficientes, pois efectivamente estamos dispostos a analizar se é necesario pois, máis fondos para que vostedes conten pois, con ese material necesario. En canto ao tema pois, dos espazos, pois é algo que estamos vendo e non temos unha resposta pois, neste momento. En canto ao robo de informe dos actos do Concello, pois tomamos nota e trataremos de terlo en conta. Ten a palabra, non sei se o señor Vizquerra ten unha pregunta máis. Está falando. Ben, eu quixera hacer varias. Unha delas é que recentemente fixo a recreación histórica da batalla da Ponte. O noso concello. Inicialmente foi feita despois de ser Xeixón, cando se creara. Creo que sería o máis lógico, o máis... o que me gustaría a mí, o que creo que gustaría a moitos veciños desa zona, que se fixese conjuntamente entre a vida de Cruces e Xeixón, porque o acaecido aí foi con veciños de ambas beiras da ponte. Como ten dito os señores veces alguna vez, a ponte únenos, non nos separa. Ben, por tanto, sería un robo que a recreación da batalla se sexa compartida ou se sexa conxunta entre ambos. Outra unha cuestión é se teñen coñecemento do acaecido na farmacia da Susana, é dicir, aprobouse unha moción, creo que en xullo, no Concello de Santiago, o PSOE que foi apoiada por todas para que a farmacia non se debe para outro punto. Esa farmacia que realmente non está no noso concello beneficios porque delas servense veciños inclusive de Pedra, pero tamén da zona de Serragúa. Por tanto, non sei se saben algo sobre este tema. Non sei se ten máis información que eu neste senso. Outra cuestión
na estrada AC960, como todos saben, fixéronse pesados en certos treitos con reposición de mezcla bituminosa en qué. A miña cuestión é, remataron as actuacións, eu penso que sí, e por que se parou en Campo Rapado e non se continuou hasta Monte? Pensan vostedes, ademais disto, que esa reparación que se fixo, eses pesados, esa digamos, reposición do firme con esa mezcla que queda ben, vais a pintar, non? Ben, outra cuestión, teñen coñecemento dun plan da Xunta de colocación de marquesinas neste mesmo entorno. Outra cuestión é que os veciños queren coñecer se se vai colocar un mobiliario urbano, especialmente bancos, onde? Por exemplo, solicitaron no campo de rural algúns créditos. A pista de tenis da Silveira, en Campo Rapado, está en mal estado e precisa actuacións urgentes. Hai un muro de contención que está a piques de derrubarse. Xa yo teño comentado ao ex-alcalde, non sei non está aquí, teño pasado unhas fotos e despois se queren paso de algunhas máis. Veciños da zona de Pontevedra e da zona de Touro demandan o arranxo do vial que vai dende o Sancho a Lobagueiras. Esta é unha zona moi transitada entre ambos os dous núcleos. Outra cuestión, existe algún convenio co Arzobispado de Santiago no tocante á adicación como vivendas sociais ás antigas casas dos curas que non teñen uso actual nos municipios. Esa é unha cuestión que nos plantexamos todos antes de que caen, será mellor darlle algún uso que non que cae. Entón, eu creo que hai que porse en contacto, creo que se ten algún contacto para que esas casas que están ben se poden utilizar, pois que se cedan para que deste xeito se poden dedicar a fins deste tipo. E outra, xa a última, é outra cuestión. Hai 3 anos, creo que se plantexaron as feiras activas antes de que viniese o COVID. Van a recuperar esta iniciativa. Hai grupos que demandan e que son críticos neste senso e queren que se ou demandan que se faga, se volvan a facer porque creen que pode beneficiar as feiras tanto do noso. Por tanto, son as cuestións que traigo e nada, espero que se me respondan agora, que me respondan por escrito. E quedan pendentes de que me respondan por escrito, as cuestións do 19 de xullo deste ano. Nada máis, moitas gracias. Nada máis temos un poucas. Nada máis, nada menos. No Parlamento tiñamos 2 preguntas cada grupo parlamentario que vostedes agotaron a batería de... Bueno, vamos a intentar contestar o máis breves posibles, a ver se non me queda ninguna atrás. En todas as preguntas que quedaron do tema anterior, vai ser descargados ao armado da sesión, esas contestacións por escrito. En canto á recreación histórica de Pontevedra, nos compartimos esa idea, a fomentamos e intentamos tamén que o Concello de Vila de Cruces participe no tema. Bueno, con chamadas ou xestións, pero esperemos que, sobre todo, non xa concretamente nesta actividade, pero sin outras actividades máis vinculadas ao mantemento e conservación da ponte que o resultado por agora non é desexado. En canto ao tema das melloras na C960, iso me dio un contacto que foi xultado pola Xunta de Galicia por máis de 1 millón de euros, que estaban incluídas varias carreteras, entón nos distintos modificados que
pouco máis. Especialmente esta é unha carretera moi transitada, que ten moitos vehículos, que chegan aos 5.000 vehículos diarios, e evidentemente pues, requiere un mantenimiento. As actuacións que hai feitas, as que son de cesado e aglomerado, están, eu entendo que están finalizadas, e as de pintado, pues, aunque quedaron unha zona, as que renovaron sin pintar, eu creo que tamén pues, están renovadas. En todo caso, en cuanto a isto, xa teño trasladado ao Servicio Provincial e tamén a Dirección General as melloras que requiere esta carretera, que as nas teñamos cuantificadas, xa daremos conta tamén no pleno. En canto ao plan de marquesinas que vos comunica, xo que está traballando nun plan de marquesinas, que está diseñando a Xunta do que vai ter un recorrido ese plan, pues, temos que someterlo a unha exposición pública para que os vecinos podan facer as alegacións e as emendas que consideran unha vez que o plan este elaborado. Que sabemos que é unha consultora que o está redactando, unha vez que este redactado terá que a Xunta de Galicia darlle o seu primeiro informe, e despois entendo que será exposto ao público, que é o momento onde os veciños e porteros podan facer as alegacións correspondentes. Non sei exactamente o que se refería aos bancos do mobiliario urbano, pero se lo concretará noutro momento os bancos esos de Campo Rapado. Non sei se os iglesias ten constancia, senón é cuestión de tomar nota, e non creo que haxa ningún problema. En canto ao tramo que fala usted da carretera que une o tramo de Ponte de Lesma, sobre todo os do Montes do Sancho e a parroquia de Vendaña, pues aí hai que recordar que fixemos múltiples xestións por parte deste Concello, con investimento propio, con investimento da Xunta de Galicia, para facilitar o xiro á esquerda para acceder desde esa carretera a Vendaña, que tenían que ir a la Horta ao cruce de Ponte de Lesma. Fixen xestións directas con propietarios de terrenos para que nos deixaran ocupar os seus terrenos, para poder realizar a senda, para que realizando a senda se permitía unha visibilidade de 150 metros para poder facer ese xiro, e no marco desa senda e no traballo con os Xunta de Galicia conseguimos ter unha actuación que é moi interesante, non por vecinos non tanto para os vecinos de Vicenxón, sino para os vecinos da parroquia de Vendaña, e incluso facendo melloras desa senda e nos terrenos de Mopixón. Evidentemente, esa carretera precisa unha mellora, no momento que tengamos, desde logo, feita esta xestión moi importante que beneficia sobre todo esa zona de Mogueiras para a parroquia de Vendaña, evidentemente, esa carretera, sabemos dela, temos as demandas, e no momento que se poida, o faremos. En canto que falan ustedes das casas dos curas, ou conversacións coa Iglesia neste sentido, e evidentemente é unha tarea que requiere de seguirlo falando, que hai que analizar caso a caso, hai que analizar parroquia a parroquia, unhas casas rectorales a casas rectorales. Non hai pensado que iba a ser máis fácil, trasladar un planteamento xeral de facer algo con todas as casas rectorales que non ten uso, tomar marcos dun proxecto máis ambicioso, e por parte da Iglesia dixeron que había que ir máis pausado e que había que analizar cada casa, chegando solamente incluso se algo consideraban o tema da venta, para poder actuar por parte do Concello. Evidentemente, se non temos a titularidade da casa, os seus secretarios van a mostrar de onde diga que non podemos actuar sobre dela. Por tanto, aí vai estar posiblemente a maior dificultade. En todo caso, habrá outras posibilidades de acordos para poder facer unha delas. Eu ofrecería unha titularidade, porque se son os titulares, evidentemente poderíamos aplicala os fondos de rehabilitación, de rehabilitalas e utilizalas sin retender social, por poñer solo un exemplo. Pero, é unha tarea que non é fácil. No marco das feiras que vostede comenta, estamos iniciando un traballo de alguma maneira de
de reaxuste, sobre todo para a feira del Estedo, reaxustando os seus costos. Hai postos que habitualmente non montan e están acreditados que non montan, por lo tanto, os seus postos hallarían sin vixencia e activamos os postos. Nestas últimas semanas activamos os novos postos que se van a incorporar a feira del Estedo e iso será acompañado de máis accións que estamos definindo neste momento. Se identifican unha delas que van ser vinculadas aos temas de publicidade, redes, analizando un tema de transporte, un tema tamén de alguna proposta que se vostedes teñen unha proposta clara encima da mesa, desde logo que será escoitada. En canto ao tema da farmacia que vostedes trasladan, efectivamente nos compartimos que é positivo que a farmacia quede no entorno no que está, pero evidentemente é unha decisión que nos considera e faremos as xestións correspondientes ao longo destes días en capacidade. Xa sei que foi debatida no Concello de Santiago, foi debatida tamén en comisión quinta no Parlamento de Galicia e faremos, estamos de acordo que esa farmacia pode prestar un mellor servicio para os veciños, sobre todo de ser onde está que non coste, por lo tanto faremos alguna xestión. Se vai haber máis asuntos que tratar, vamos por a pista por deportiva de Campo Rapado, supone que se refiere ao muro ese, ao muro igual. Hoxe mismo, esta mañá, o concelleiro de servicios e o mesmo estivemos valorando, pedimos, pensamos que era unha obra máis menor intensidade, pedimos a un constructor local que nos fixeron unha valoración e o que nos dixo era que era mellor facer unha valoración máis técnica por os servicios municipais, a concreción de hoxe, e efectivamente vamos a señalizar ben aquel espacio para que non haxa ningún tipo de incidencia. O señor Iglesias e o doutor Lauro se aproximación para que señalizara ben aquilo, se pode chover moito e se hai moita chuvia, podería provocar que ese muro se poida mover un pouco máis. Votamos que o Concello da Parroquia que nos acompañamos e quedamos hoxe, vamos uns días esperando por unha empresa local que nos fixeron unha proposta e o que nos trasladou hoxe era querer facer unha valoración técnica porque non é unha cuestión menor. Por lo tanto, vamos a fazer esa valoración técnica por parte dos servicios municipais, vamos a señalizar aquilo e tanto teñamos esa valoración técnica, les daremos conta de cal é a situación, de cal é o coste e cando podemos acometer que o desexable sería que fuera con carácter urxente, pero vamos a ver cal é a cuantía desta actuación. As preguntas que quedaron do pleno xa as trasladou no portavoz do hablar e sen haber máis asuntos que tratar, vamos por rematada esta sesión sendo as 22:15. Moitas gracias a todos e quedamos para a sesión.